Ola, que tal? Este vídeo quero que sexa o primeiro dunha serie dedicada a educadoras e educadores que, para min, desde o meu punto de vista, poden ser aportacións valiosas para a reflexión, non só para os docentes, non só para os mestres, senón tamén para as familias, porque tratan algúns temas que tocan o noso compromiso, ese compromiso do que falamos o primeiro día, compromiso tanto o compromiso docente, o compromiso profesional dos docentes, como o compromiso que temos as nais e os pais cara aos nosos fillos, cara á educación dos nosos fillos. Así que quero facer unha serie ao longo do curso desas educadoras que para min son valiosos nese punto de vista, que nos poden proporcionar algún tema, unha reflexión que compartir, que facernos pensar. A mellor algunha lectura que tamén nos pode, se temos tempo disponible, poder tamén recomendar a lectura de algún libro destes educadoras. Quero empezar hoxe cun educador, un escritor, novelista francés, chamado Daniel Pennac, nacido en Casablanca, en Marrocos, no ano 44, que, xa digo, é un novelista de bastante éxito, as súas novelas están publicadas en moitas linguas, en galego tamén, digamos que esa é a faceta polo que é máis coñecido, pola faceta de novelista, non? Novelista de éxito, é dicir, os libros están a disposición en calquera librería, podes atopar os seus libros, a súa serie de libros. Entre todos eses libros que ten, hai un que é especialmente relacionado coa educación, que é o que máis nos interesa, que é o libro que eu teño aquí. Teño algún máis, pero o que teño máis valioso, polo menos desde o meu punto de vista, é este que se titula Mal de escola. É dicir, o título tamén é chamativo. Cando vi este título de Mal de escola, chamoume moita atención. É dicir, que quere dicir isto de mal de escola? Cal é o mal que ten a escola? É dicir, a enfermidade que ten a escola, se ten algunha enfermidade. E é un libro que conta máis ben autobiográfico, porque conta un pouco a súa vida, ou un pouco non, bastante a súa vida, e a súa vida na escola. É dicir, é un libro que fala da experiencia dun mal alumno, porque el fora un mal alumno, entre comillas, mal alumno, un alumno con dificultades, un alumno con malas notas, un alumno con problemas, non? Que acaba sendo un escritor de éxito. Entón, parece como que aí hai algo que reflexionar, non? A escola que lle vai tratar de convencer que non vale, e ao final parece que sí que valía, non? Eu non teño a edición en galego, a edición de Xerais, teño unha edición en castelán, de bolsillo, e quería ler algún fragmento. E a mellor, lendo algún fragmento, a mellor, se podedes, se vos animades, se tedes tempo, vos interesa, podedes buscar esta lectura. Quizáis besades reflexionado aí, besades reflexado, mellor dito, a vosa propia experiencia, tanto como pais ou nais, igual que como alumnos, botando un pouco a vista atrás. Aquí teño esta edición, como vedes, a edición en bolsillo, Penac, Mal de Escuela, en castelán, un libro libro de bolsillo, un libro económico, fácil de conseguir en calquera librería porque, é unha editorial que está accesible en todas partes. Ben, Daniel Penac. Vou ler un fragmento. Creo que é bastante interesante. Bastante interesante o que nos vai contando da súa vida, como é sempre. Di aquí: "E es que fui un mal alumno e nunca se ha recuperado por completo de ello". Aquí está falando realmente da súa nai. A súa nai nunca confiou en que el poidera, estaba tan convencida, convencerona tanto de que non iba a ir para adiante, que cada vez que el conseguía un logro, a nai non estaba moi segura de se era un logro definitivo. Un posto de profesor, a cátedra na universidade, e todo iso. Pero o que me interesaba máis ben era o capítulo este 3. De modo que yo era un mal alumno. Cada anochecer de mi infancia regresaba a casa perseguido por la escuela. Mis boletines hablaban de la reprobación de mis maestros. Cuando no era el último de la clase, era el penúltimo. ¡Hurra! Negado para la aritmética primero, para las matemáticas luego, profundamente disortográfico, reticente a la memorización de las fechas y a la localización de los puntos geográficos, incapaz de aprender lenguas extranjeras, con fama de perezoso, lecciones no sabidas, deberes no hechos. Llevaba a casa unos resultados tan lamentables que no eran compensados por la música, ni por el deporte, ni en definitiva por actividad extraescolar alguna. ¿Comprendes? ¿Comprendes al menos lo que te estoy explicando? Y yo no comprendía. Aquella incapacidad para comprender
se remontaba tan lejos en mi infancia que la familia había imaginado una leyenda para poner fecha a sus orígenes, mi aprendizaje del alfabeto. Siempre he oído decir que yo había necesitado todo un año para aprender la letra A. La letra A en un año. El desierto de mi ignorancia comenzaba a partir de la infranqueable B. Que no cunda el pánico. Dentro de 26 años dominará perfectamente el alfabeto. Así ironizaba mi padre para disipar sus propios temores. Muchos años más tarde, mientras yo repetía el último curso en busca de un título de bachiller que se me escapaba obstinadamente, soltó otra sentencia. Esas sentencias que soltamos los pais que a veces no sabemos las consecuencias que pueden tener. No te preocupes, incluso en el bachillerato se acaban adquiriendo automatismos. O en septiembre de 1968, con mi licenciatura de letras finalmente en el bolsillo. Para la licenciatura he necesitado una revolución. ¿Debemos temer una guerra mundial para la cátedra? Todo dicho sin especial maldad. Era nuestra forma de connivencia. Mi padre y yo optamos muy pronto por la sonrisa. Pero volvamos a mis comienzos. El menor de 4 hermanos. Yo era un caso especial. Mis padres no habían tenido la posibilidad de entrenarse con mis hermanos mayores, cuya escolaridad, sin ser excepcionalmente brillante, había transcurrido sin tropiezos. Yo era objeto de estupor y de un estupor constante, pues los años pasaban sin aportar la menor mejoría a mi estado de embotamiento escolar. Me quedo de una pieza. Es para no creérselo. Me resultan exclamaciones familiares, unidas a unas miradas adultas en las que veo perfectamente que mi incapacidad para asimilar cualquier cosa abre un abismo de incredulidad. Aparentemente, todo el mundo comprendía más deprisa que yo. Eres tonto de capirote. Una tarde del año de mi bachillerato, de uno de los años de mi bachillerato, mientras mi padre me daba una clase de trigonometría en la estancia que nos servía de biblioteca, nuestro perro se tendió sin hacer ruido en la cama. A nuestra espalda, descubierto fue expulsado con sequedad. ¡Fuera! ¡A tu sillón! 5 minutos más tarde, el perro estaba de nuevo en la cama. Solo se había tomado el trabajo de ir a buscar la vieja manta que protegía su sillón y tenderse en ella. Admiración general, claro está, y justificada, que un animal pudiera asociar una prohibición a la idea abstracta de limpieza y extraer de ello la conclusión de que era preciso hacer su cama para gozar de la compañía de los dueños, era para quitarse el sombrero, evidentemente. Un auténtico razonamiento. Fue un tema de conversación familiar durante décadas. Personalmente llegué a la conclusión de que incluso el perro de la casa lo pillaba todo antes que yo. Y creo incluso haberle dicho al oído, mañana irás tú al cole, lameculos. Tamén unha nota moi característica de Penac é que nos seus libros, non tanto neste, introduce tamén estas palabras malsoantes nese contexto, un texto que nos fai un pouco rir. Outro fragmento que ten que ver máis coas nais e cos pais, non? As sensacións das nais e dos pais diante deses alumnos que na escola non van ben, que non encaixan na escola ou que teñan algún problema, dificultade na escola. Está la madre desesperada que, agotada por la trayectoria de su hijo, habla de los supuestos efectos de los desastres conyugales. Nuestra separación le ha, desde la muerte de su padre, no ha vuelto a ser. Está la madre humillada por los consejos de los amigos cuyos hijos, en cambio, van bien. Creo que aquí vamos a ver reflejados, por lo menos, en alguna de estas características, en alguna de estas categorías. O que, peor aún, evitan el tema con una discreción casi insultante. Está la madre furibunda, convencida de que su muchacho es, desde siempre, la inocente víctima de una coalición de profesores sin distinción de asignaturas. La cosa comenzó muy pronto, en el parvulario. Había allí una maestra que... Y la cosa no se arregló en absoluto durante la primaria. El maestro, un hombre esta vez, era peor aún. Y figúrese que su profesor de francés en secundaria le... Está la que no cuestiona a nadie, pero vitupera a la sociedad que se desmorona, a la institución que zozobra, al sistema que se pudre, la realidad, en suma, que no se adapta a su sueño. Está la madre furiosa con su hijo, ese muchacho que lo tiene todo y no hace nada. Ese muchacho que no hace nada y lo quiere todo. Ese muchacho por el que lo han hecho todo y que nunca, pero ni una sola vez, me oye. Está la madre que no ha hablado con un solo profesor en todo el año y la que los ha asediado a todos. Está la madre que te telefonea sencillamente para que la libres, también este año, de un hijo del que no quiere ni oír hablar hasta el año próximo, por las mismas fechas, a la misma hora, la misma llamada telefónica, y que lo dice, el año que viene veremos, solo hay que encontrarle una escuela hasta entonces. Está la madre que teme la reacción del padre. Esta vez mi marido no lo soportará. Al marido en cuestión le han ocultado la mayoría de los boletines de notas. Está la madre que no comprende a ese hijo tan distinto de los demás,
que procura no quererlo menos, que se las ingenia para seguir siendo la misma madre para sus dos muchachos. Está, por el contrario, la madre que no puede evitar elegir a este. Sin embargo, me dedico por completo a él, con gran desesperación de los hermanos y hermanas, claro, y que ha utilizado en vano todos los recursos de los apoyos auxiliares, deporte, psicología, ortofonía, sofrología, cura de vitaminas, relajación, homeopatía, terapia familiar o individual. Está la madre que sabe de psicología y que dándole una explicación a todo se sorprende de que no se encuentre nunca solución para nada. La única en todo el mundo que comprende a su hijo, a su hija, a los amigos de su hijo y de su hija, en cuya perpetua juventud de espíritu, ¿verdad que debemos seguir siendo jóvenes? Se sorprende de que el mundo se haya vuelto tan viejo, tan incapaz de comprender a los jóvenes. Está la madre que llora, te llama y llora en silencio, y se excusa por llorar. Una mezcla de pesar, de inquietud y de vergüenza. A decir verdad, todas sienten cierta vergüenza y todas están preocupadas por el porvenir de su muchacho. Pero ¿qué va a ser de él? La mayoría se representa en el porvenir como una proyección del presente en la obsesiva pantalla del futuro. El futuro como un muro en el que se proyectan las imágenes desmesuradamente ampliadas de un presente sin esperanza. Ese es el gran miedo de las madres. Creo que este capítulo é extraordinario, porque representa un pouco tamén a humanidade das nais neste caso, tamén podíamos dicir dos pais, que a veces os roles non son os mesmos, a humanidade de sentir a importancia dos fillos e a ansia que lle poñemos a que lle vayan ben as cousas nos nosos fillos. A veces eso tamén nos vai un pouco destruindo os adultos, non? Vai nos marcando tamén, se non destruindo, polo menos marcando profundamente. Como vedes, eh, creo que está moi ben este libro, recomendo que o leades se queredes, merece a pena lelo. Outro fragmento máis, teño algo máis, pero bueno, non quero tampouco lelo todo, deixo vos aí o título do libro para que se queredes continuar, pero esta parte pareceme tamén moi ben, vai moi ben o grao do que queremos falar hoxe. Sin porvenir. Niños que no llegarán a nada, niños desesperantes, la escuela, después la secundaria, el bachillerato. Yo también creía absolutamente en esta existencia sin porvenir. Yo diría que era incluso lo primero de lo que se convence un mal alumno. Con semejantes notas, ¿qué puedes esperar? ¿Crees que pasarás a primero de secundaria, a segundo, a tercero, a cuarto, a quinto, a sexto? ¿Qué tanto por ciento de posibilidades crees que tienes de pasar el bachillerato? Calcúlalo tú. ¿Qué porcentaje? O aquella directora de colegio, con un auténtico grito de alegría. El certificado de estudios, Penacchioni, no lo tendrá nunca, ¿me oye usted? Nunca. Isto é bastante habitual, eu creo que cada vez menos, pero ainda así, que os mestres fagamos este tipo de suizos de non vai valer para isto, non vai poder estudar, non vai poder... Creo que aí facer de pitonisos non é o noso traballo, desde logo. E vibraba. En todo caso, non seré como tú, vieja loca. Que esta é a vinganza do mal alumno, pero unha vinganza moi bonita de ler. Nunca seré profe. Araña envuelta en su propia tela. Carcelera atornillada a la mesa de tu despacho hasta el final de sus días. Nunca. Nosotros los alumnos pasamos, vosotros os quedáis. Somos libres y a vosotros os han condenado a cadena perpetua. Nosotros, los malos alumnos, puede que no lleguemos a ninguna parte, pero nos movemos. La tarima no será el lamentable reducto de nuestra vida. Qué bonita frase también esta. Desprecio por desprecio, me agarro a ese consuelo perverso. Nosotros pasamos, los profes se quedan. Es una conversación frecuente entre los alumnos del fondo de la clase. Los zoquetes se alimentan de palabras. Ignoraba yo entonces, claro, porque isto era cando ainda non era profe, despois vai ser profe. Entonces, ignoraba yo entonces que a veces tamén os profesores experimentan esa sensación de perpetuidad, repetir indefinidamente las mismas clases ante aulas intercambiables, derrumbarse bajo el fardo cotidiano de los deberes. No es posible imaginar un Sísifo feliz con un montón de deberes que corregir. Sísifo, este personaxe da mitoloxía grega que ten que elevar unha pedra por unha montaña é un castigo eterno, pero cando chega ao cumio da montaña a pedra volve a caer e Sísifo está condenado a volver coller a pedra e subir así xa digo, eternamente. Yo ignoraba que la monotonía es la primera razón que los profesores invocan cuando deciden abandonar el oficio. No podía imaginar que algunos de ellos sufren teniendo que permanecer allí, mientras ven pasar a los alumnos. Ignoraba que también los profesores se preocupan por el futuro. Ganar la oposición, terminar la tesis, entrar en la facultad, emprender el vuelo hacia las cimas de las clases preparatorias.
Optar por la investigación, largarse al extranjero, dedicarse a la creación, cambiar de sector, abandonar de una vez a todos esos amorfos y indicativos granujientos que producen toneladas de papel. Yo ignoraba que cuando los profesores no piensan en su porvenir es porque piensan en el de sus hijos, en los estudios superiores de su prole. Ignoraba que la cabeza de los profesores está saturada de porvenir. Creía que estaban allí solo para impedir el mío. Prohibido el porvenir. A fuerza de oírlo, me había hecho una representación bastante concreta de mi vida sin futuro. No era que el tiempo dejara de pasar, ni que el futuro no existiese, era que yo seguiría siendo el mismo que soy hoy. No el mismo, claro está, no como si el tiempo no hubiera corrido, sino como si los años se hubieran acumulado sin que nada cambiase en mí, como si mi instante futuro amenazase con ser del todo semejante a mi presente. ¿De qué estaba hecho mi presente? De un sentimiento de indignidad que saturaba la suma de mis instantes pasados. Yo era una nulidad escolar y nunca había dejado de serlo. Está claro que el tiempo pasaría y el crecimiento y los acontecimientos y la vida, pero yo pasaría por esta existencia sin obtener nunca resultado alguno. Era mucho más que una certeza, era yo. Algunos chicos se persuaden muy pronto de que las cosas son así, y si no encuentran a nadie que los desengañe, como no pueden vivir sin pasión, desarrollan, a falta de algo mejor, la pasión del fracaso. Hai máis páxinas do libro que está moi ben, que merecen moito a pena. Este libro Mal de Escola, que é un pouco tamén unha patada na cara do sistema escolar, do sistema educativo, non? Pero feito por unha persoa que está a favor da educación. É dicir, é unha persoa que lle importa a educación, que reflexiona sobre o seu pasado escolar e que nos pode dar tamén algunhas pistas para darlle perspectiva ao noso labor que temos hoxe en día. Vivimos neste momento, neste preciso momento, vos, as familias, tedes fillos e fillas nesta idade, entre os 9, 10, 11 anos, toca vos agora esta parte. A mí como docente tamén, tócame agora neste instante facer tamén este traballo, pero non podemos perder a perspectiva da vida, que a vida, pues, lógicamente, é máis que o momento que estamos vivindo neste momento, neste instante. Quería engadirlle a isto un vídeo que hai en YouTube, que é unha pequena entrevista, para min é un vídeo, moi inspirador. As páxinas de PENAC son moi inspiradoras, fan reflexionar sobre o oficio de docente, pero tamén sobre o oficio de pai. E o vídeo que quero compartirvos agora, quero comentar, tamén merece moito a pena. Son, creo que un par de minutiños, pouco máis. Ben, aquí temos o vídeo que quería compartir. A ver se se escoita ben. Ainda que el fala en francés e o que nos imos fixar máis é nos subtítulos. Quand j'étais enfant, j'étais un mauvais élève. J'étais un mauvais élève parce que j'avais peur de ne pas savoir répondre aux questions que me poseraient les adultes. Et toute cette peur de l'enfance est devenue une connaissance. Et mon travail d'adulte, c'est de les guérir de cette peur. La réaction des adultes est toujours la même. Eux aussi ont peur. Ils ont peur que le fils ne réussisse jamais. Et les professeurs aussi ont peur. Ils ont peur d'être de mauvais professeurs. Fálanos do medo, non? Do medo que temos ao futuro, non? Por vir, que viña no libro tamén, vai conectado co que fala no libro. O futuro dos nosos fillos, dos nosos alumnos, e o medo tamén dos profes, verdade? Que tamén nos pon nesa situación de non ser bons profes, de non ser capaces de sacar adiante un grupo, un curso, tamén temos ese medo. E a veces o medo lévanos a vivir con esa tensión a nosa propia existencia, non? E esa cousa que tamén despois volcámola nos pequenos e todo iso vai creando unha relación tamén que a veces é problemática, non? Entón aquí, como romper ese medo? Que facer contra este medo que temos os adultos de non estar á altura, de non ser capaces de sacar adiante ese traballo que temos tan importante? Tout ça, c'est une affaire de solitude.
Solitude de l'enfant, solitude du professeur, solitude des parents. Très bien. Il faut casser cette solitude. Pédagogiquement, comment tu casses la solitude? En créant des projets communs, où tout le monde est impliqué. Par exemple, pour l'école, un des projets communs, c'est le théâtre. Parece que ten toda a lógica, non? Para romper o medo hai que establecer relacións entre nós. Entón, os proxectos compartidos, evidentemente, e o teatro é un proxecto realmente fabuloso, porque quizáis o proxecto máis enriquecedor que existe. Porque o tipo de traballo que se fai, as relacións que se establecen son valiosísimas, non? Desde o punto de vista educativo, pero tamén humano, non? E de crecemento persoal. Esta idea hai que recollela sempre. É dicir, non somente nas escolas. Creo que a veces tamén en Galicia temos un pouco esta peculiaridade da dispersión, de ir un pouco cada un pro seu lado, de vivir un pouco apartados uns dos outros, e eso provoca máis medo. E a forma de vencelo sería proxectos comuns, comunidade, crear comunidade de algún xeito. Nas escolas tamén. Eu tamén son moi partidario de facer cosas que se sean compartidas, non? Un pouco a miña loita non son nas escolas, senón na propia vida. Alors que je mentais beaucoup à un professeur de français, parce que je ne faisais pas les devoirs et j'apprenais pas les leçons, il m'a dit, c'est bien, tu as beaucoup d'imagination, c'est bien. Maintenant, au lieu d'utiliser ton imagination à fabriquer du mensonge, écris-moi un roman. Donne-moi 10 pages par semaine. Je ne te donne plus de rédaction à faire, je ne te donne plus de leçons à prendre, tu fais juste ce roman pour moi, 10 pages par semaine. Et ça m'a sauvé, ça. C'est-à-dire que ce professeur a transformé un élève passif, il l'a transformé en un élève actif, c'est-à-dire qui écrit un roman. Esta cosa que falan dos profesores estes que nos marcan, non? Que son capaces de transformar, ou de observar, mellor dito, primeiro, as características, os intereses, habilidades de cada un dos seus alumnos ou alumnas e sacarlle proveito a iso, non? Como sacarlle proveito o que ti xa tes, o que entra pola porta da túa aula, porque pola porta da aula entran nenos e nenas que teñen experiencias, que teñen preferencias, e o traballo do profe, evidentemente, dese potencial extraer algo que poida ser valioso, que poida permitir ese crecemento. E aquí Daniel Penach fala con ese agradecemento, non? Hasta fala de eso de que lle salvou, non? Ese profesor que se dá conta de que el escribe, inventa mentiras, bueno, e as novelas non deixen de ser pois unha lista enorme de mentiras. Así que se queremos escribir mentiras, pois imos facer así. É unha aula, salvando as distancias, evidentemente, con el. É unha clase faladora, pois imos facer un programa de radio. Na clase creativa, pois imos aproveitar esa creatividade para as cousas que eu quero que tamén potenciar, non únicamente, este é un pouco o traballo dos profes, non é únicamente o que a ti che gusta, senón o que desde aí, onde temos que chegar, mellorar a lectura, a comprensión, a escritura, e moitas outras cosas máis, das que vou falar tamén no vídeo, neste vídeo, que son 6-7 minutos case, ben resumida, moitísima da miña forma de pensar tamén. Por eso é un vídeo que eu teño nos meus favoritos. Os alumnos de hoxe en día, como son, non? As diferencias que hai. Les jeunes aujourd'hui, les enfants, tout petits, déjà dans le berceau, sont considérés par la société de consommation comme des clients, qui sont des publicités pour les pousser à consommer des tablettes, à consommer des portables, à consommer des vêtements, à consommer. Et ça, c'est leur culture. C'est la culture quotidienne. Et ces enfants arrivent à l'école. Et ils vont se conduire vis-à-vis du professeur comme des petits consommateurs. Moi, professeur, je ne m'adresse pas à tes désirs, je m'adresse à tes besoins fondamentaux. Le besoin d'apprendre à lire, le besoin d'apprendre à compter, le besoin d'apprendre à penser, à réfléchir. La plupart de ces besoins sont antinomiques avec tes désirs. Et c'est pour ça qu'il est beaucoup plus difficile d'être professeur aujourd'hui que dans les années 50, où les enfants n'étaient pas encore les clients de la société marchande.
Aquí, este tema que saca aquí, que fala aquí Penac, daría para unha sesión dunha escola de familias, non? Eh, como é que hoxe en día é moi habitual que os nosos fillos, as nosas fillas, confunden eses desexos coas súas necesidades. Entón, esta cousa de, xa non din incluso quero, din necesito, non? Necesito unha tablet, necesito un iPhone, necesito ir a tal sitio, e o sinten a veces, o viven como unha necesidade. E nos, o traballo dos mestres, o traballo dos adultos, dos pais, das nais, é separar, como di moi ben el aí con ese sexto, non? Separar. Unha cousa son as túas necesidades, outra cousa son os teus desexos. E é probable o que di el, estou de acordo en que houve un cambio na sociedade moi grande. E hoxe en día, a sociedade de consumo na que vivimos tamén utiliza tamén os pequenos. Os pequenos están integrados na sociedade de consumo. Quizáis antes non tanto. Eu creo que antes, por lo menos falo da miña experiencia de aí xa 40 anos, cando eu estaba na escola, ti tiñas os teus desexos, evidentemente, os teus gustos, os teus soños, pero entendías que a escola non tiña por que cumprir ese desexo. É dicir, a necesidade da escola e os meus desexos eran cousas diferentes. Hoxe en día, o que acaba un pouco pasando é que rapaces e rapaces destas idades van á escola como que vai un pouco a un espectáculo, e se o espectáculo me parece entretido, pois vale, pois atendo, se non, pois podo desconectar. E é un gran problema para os docentes. Os docentes temos un gran problema porque estamos proporcionando un servizo a un grupo de persoas que, lóxicamente, ainda están nunha idade de formación e que entenden as cousas un pouco no nivel de se satisface ou non satisface. E, claro, entón, o que di aquí da pena, non? Eu non me dirixo, fala así unha maneira moi contundente, non? Eu non me dirixo os teus desexos, eu diríxome ás túas necesidades. A mí o que me ocupa as túas necesidades fundamentais desde o punto de vista educativo, non? O que fala aí da comprensión, da expresión, das matemáticas básicas, da reflexión, que tamén fala aí moito. E ese tema de, con nosos fillos, pensadeo ben, cantas veces sucede que a liña entre desexos e necesidades tedes que vos explicitala, moitísimas veces, non? Porque por algo sucede isto, claro. A sociedade de consumo ten outros objetivos. Trata de utilizar os nosos fillos para consumir, para convenceros de que necesitan isto, que teñen que comprar isto, se non están contentos. Este é un problema pois moi importante, que xa digo, daría para unha charla ou unha serie de charlas na escola, que estaría moi ben poder facer. Que podemos facer os mestres para isto? Le problème, c'est que l'enfant, tout petit, dans son berceau, lui, il va croire que son désir est un besoin fondamental. Il va croire que son bonheur dépend de la satisfaction d'un désir qu'il prend pour un besoin fondamental. Le travail des adultes, c'est de dissocier ces notions de désir et de besoin. Et le bonheur, le vrai bonheur, on peut l'atteindre en apprenant à comprendre. C'est ça qui rend heureux. Quand je comprends les choses, tout d'un coup je comprends. Je comprends que la publicité est mensongère. Je comprends que la compréhension est une bonne source de bonheur véritable. Tamén estou de acordo nisto. A veces a felicidade, a satisfacción, diríamos case. A felicidade é unha palabra un pouco grande para isto. A satisfacción, o equilibrio que nos proporciona comprender o mundo, comprender as intencións da publicidade, como ponen aí do exemplo, comprender por que as cousas son como son, por que funciona o noso entorno, a sociedade, por que funciona da forma que funciona. Produce unha satisfacción, un equilibrio, unha tranquilidade, porque o que te rodea non é algo estrano. Para os nenos, moitas cousas das que suceden ao redor son incomprensibles, non as entenden, e iso tamén produce este problema de non sentirse comprendido, non sentirse entendido. Entón, eu tamén penso que comprender o que nos rodea produce, se non felicidade, unha certa satisfacción. E a orixe que nos pode dar ese equilibrio de non ter que necesitar sempre consumir, senón comprender e comprender. Je pense qu'on ne peut pas se défausser de ses propres responsabilités. Je
pense qu'on ne peut pas se défausser de ses propres responsabilités sur une institution. Il faut d'abord que je sois, moi, en tant que parent, que je me sente responsable de mon comportement face à mes enfants. Qu'est-ce qui fait l'éducation des enfants? C'est l'exemple. Un orzamento evidente, non? Pero a veces é tan evidente que é o que máis, a veces o que máis falta, non? Fala da responsabilidade dos pais, claro, dos pais e das nais. É a primeira responsabilidade directa. Os nosos fillos, evidentemente, a do mestre ven despois, non? A dos mestres ven despois, engadida a das familias, non? A nosa responsabilidade como pais cara aos nosos fillos. E a maneira de traballar iso é co exemplo. Eu a veces fago un pouco caricatura disto de que pedimos aos pequenos, aos nosos fillos, que fagan, que se comporten dunha maneira que non é precisamente a forma da que nos comportamos nós. Exemplos, as palabras, palabrotas, a forma de falar en alto, os modais en público, pedir as cousas por favor, como nos comportamos nun restaurante, nunha cafetería. Esa é a verdadeira educación, o exemplo. Porque o exemplo é esencial. Cando estamos actuando no mundo e os nosos fillos están con nos, están observando, están comprendendo como se vive no mundo, como se colle un tren, como se fala con unha persoa, como se fala con unha persoa maior. Este tipo de cousas, nin sequera hai que insistir moito na forma directa cara a eles, simplemente que observen, simplemente que vos vexan a vos, pais, nais, a min tamén, evidentemente, como pai que son, esa forza do exemplo é fundamental. Sen vos exemplos é moi difícil. É moi difícil porque enseguida aparece a incongruencia de que me dis unha cousa e faz outra, non? Disme que teña cuidado conducindo e ti vas non tes ningún cuidado. Disme que cumpre unha norma e ti saltas o semáforo. Dicir, estas cousas que son bastante habituais. E é un pouco a raíz de que, se non hai un bo exemplo, non podemos tampouco esperar que os nosos fillos aprendan as cousas da nada, non? Simplemente porque lle digamos algo. Non aprenden polo que dicimos, senón polo que observan. 3 consellos. Il faut dire aux jeunes que contrairement à ce qu'on leur dit, l'amour rend intelligent. Au fond, tu as 3 types de personnes. Tu as les passeurs, tu as les gardiens du temple, ceux qui considèrent que ce qu'ils savent, c'est leur propriété privée, que les autres sont indignes de le savoir. Et puis, la 3e catégorie, c'est ceux qui s'en foutent. Incultueux. Donc, le passeur, c'est celui qui prend en considération sa propre culture et qui sait que ça ne lui appartient pas, que ça peut faire le bonheur des autres. Si je t'emmène voir ce soir un film que j'ai adoré, tu vas être heureuse si toi aussi tu l'adores. C'est ça, déjà, être passeur. Mes enfants, c'est très simple. Ce que vous savez, ce que tu sais, ne t'appartient pas. Ce n'est pas ta propriété privée. Elle ne fait que passer à travers vous. Et une de votre raison d'être sur Terre, c'est de partager ça. Sabe ben esa parte que fala aquí do paser, non? Dese 3 tipos de persoas, non? A persoa que é consciente de que o que sabe non é seu, non é a propiedade privada dun mesmo, sino que somos por casi recipientes de un coñecemento que pasa por nós e que nós podemos tamén transmitir a outras persoas. Creo que esa é a clave, incluso é a clave do que nos impulsa os mestres a ser mestres, ou do que nos debería impulsar. Este desexo, este gusto, esta felicidade de o que eu sei podo transmitilo, podo compartilo cos meus grupos de alumnos. Todo o que eu sei. Non me gardo nada. Todo o que eu sei, hai moitísimas cousas que non sei, evidentemente, moitas máis, que é unha cousa tamén que confesamos sempre, os mestres temos que tamén caer nese pedestal de que lo sé todo. Eu sei un pouquiño, moi pouquiño de todo o que hai. Pero o pouco que eu sei, comparto todo, porque non é meu. Os libros que eu lín, as películas que eu vin, os coñecementos que eu teño, as viaxes que eu fixen, todo iso pódese compartir. Ten que pasar por min e ten que chegar
a todas as persoas que teñen interese. Claro, el fala dos outros dous tipos de persoas, non? Se son os paseiros, que o que eu desearía ser, e despois están os gardiáns do templo, non? Os que consideran o coñecemento unha propiedade que non se pode compartir, que o que eu sei é meu, e o que me aferrome a ese coñecemento que non quero que ninguén máis saiba. A veces nas escolas e nas clases hai un pouco isto. Solamente moitas veces fortalecido por os profes, por os mestres, esa idea de que non me estou escribindo isto, non mires o que estou facendo eu, e o meu é meu, eu creo que hai que romper iso, hai que rompelo porque é unha creencia equivocada. Ese neno, esa nena que está escribindo ali Francia, capital, París, facerlle ver que iso podemos transmitilo, podemos compartir, que non pasa absolutamente nada, que non é unha cousa túa. E despois está tamén, evidentemente, outro grupo do que el fala, que son as persoas que non teñen interese por nada, nin pola cultura, nin por nada que sexa algo máis a veces que o diñeiro e que as cousas materiais. E tamén hai moita xente así. Eu non os critico, simplemente a veces dan un pouco de pena, porque perden da vida as partes quizáis máis valiosas. A curiosidade, outra palabra fundamental para as escolas e para unha aula de primaria. Arrête d'avoir peur, sois curieux. Sois curieux. La curiosité est un bon remède contre la peur. Sois curieux, ouvre-toi, sois curieux, sois curieux. Oh oui, mais moi, la réalité me fait peur. La réalité te fait peur. Fais comme Juan, photographie-la. Je suis nul en anglais. Je suis nul en anglais. Prends un petit ami anglais. Tu vas voir, tu vas faire des progrès. Ça va t'ouvrir. Ouvre, ouvre, ouvre. Sois curieux. Ne te referme pas. Que era verdade tamén esta, non? O medo véncese enfrontándose a él, non facendo que creza máis, non? E as nosas nenas, os nosos nenos teñen medo, e ese medo pódese romper enfrontándose ás situacións, nun contexto que os axude. Claro, tamén ten que haber mestres e pais e nais que lles axuden a asumir ese medo para que lles valga de estímulo para superarse, non? Como vedes neste vídeo, que para min é un vídeo no que en 7 minutos, apenas 7 minutos, ben condensada unha sabidoría educativa parental, diría tamén, pois, valiosísima, non? Realmente é un vídeo, xa digo, que creo que merece a pena verlo varias veces, e merecería a pena que fose a orixe quizáis dunha charla, dunha conversa un poño máis longa, dun intercambio de pareceres, de experiencias. Eu creo que tamén nos dá idea un pouco das nosas experiencias como pais, como mestres, que nos valera para poñer as cousas en perspectiva, para entender que o que vivimos como pais, como mestres, como alumnos, alumnas, non é a primeira vez que sucede. Non é a veces o que pensamos, sino que no contexto quizáis podíamos razonar un poquinho máis as cousas que nos valera para ser, entre comillas, mellores pais, mellores mestres, para que eles fosen tamén mellores alumnos. Sempre orientado ao que fala da felicidade. Así que, con esta parte quería rematar este vídeo. Espero que vos fera tamén un pouco de reflexión, que vos valera tamén para eso, para encontrar uns temas que poden ser interesantes, incluso para o debate dentro das propias familias. A mí, te digo, gustaríame moitísimo que houbera na escola unha escola tamén, valendo a redundancia, de familias ben comprendida, non? A escola de familias, porque é unha palabra, unha expresión que quizáis pode levar ao equívoco de que a escola educa as familias, non? Sería máis que unha escola de familias, debía ser como unha especie de escola compartida con as familias, non de tratar de decirlle ás familias o que teñen que facer, non? Que fose máis de debate, máis de compartir, máis que algo que se transmite de maneira unidireccional, non? Que fose máis en consunto. Podelo facer creo que sería moi valioso. A verdade que sería algo que proporcionaría algo importante e beneficioso non só para os alumnos, senón tamén para nós como adultos. Entenderíamos mellor, veríamos tamén mellor reflexados nas situacións de outras familias, de outras nais, de outros pais, e poderíamos vivir o compromiso de parental dunha maneira como máis estable, máis feliz, incluso diría. Creo que sí.
Así que nada máis, gravarei outros vídeos dedicados a outros educadores e educadoras que tamén teñen ese papel como o de Daniel Penac. Un saúdo e vémonos no seguinte vídeo.